deixándovos claro esas dúas cuestións que queden claras, que o sistema o único que ten que facer é financiar competencias. En este sentido, por exemplo, o valor das competencias que ten Galiza no ano 2014, isto sabémolos polos datos farragosos e complicados do sistema de financiamento, o sistema de financiamento, vamos, só os cadros numéricos son 70 e pico de páxinas. Eso non vos arrenda ganancia, eu vos animo a que o miredes na esa de Facenda, pero é terrorífico. Polo tanto, é o que busca a forma é de extraer toda esa maquinaria de números para que se entenda perfectamente. Todo iso, o primeiro que temos que facer, que saber, é a falaba das competencias. As competencias propias, as específicas galegas, no ano 2014, son 316 millóns. As de Madrid son 1.100 millóns. As de Cataluña, por suposto, son 3.717 millóns. Co cual, fixadevos o que temos que avanzar todavía no ámbito das competencias propias específicas. Que este é un problema que realmente práctico que temos e que ademais o señor Feixóo está encantado.